O xogo chamase O Cemiterio Encantado. Está formado por moedas, vidas, fichas e cartas que consisten en probas. É un taboeiro. O comezo do xogo. Comezas por tirar o dado e depende do número que te toque tens que avanzar as casillas. No taboeiro aparecen casillas con máis 2, menos 4, máis 1, menos 1. Eso significa as casillas que tens que avanzar ou que tens que retroceder. Os debuxos das casillas. As casillas, aparte diso, teñen os debuxos. Eses debuxos representan unha proba que tens que pasar. Se a pasas, avanzas unha casilla. Se aparece máis 4, avanzas 5. E se aparece menos 1, ninguna. E se non pasas a proba, quedaste no teu sitio. Esas casillas son a da pregunta, que é da adivinanza. Consiste en que o teu compañeiro colle a túa carta e lee. Ti tes que acertar a adivinanza. En retos, que é dos ollos, consiste en pasar o reto ou realizalo, depende da proba que pon ali. É un pé na tumba. Trata de ler a palabra e definirla coas túas propias palabras para que os demais logren adivinalo. As tumbas con cruces son as casillas nas que danche as vidas extras, o que axudache a chegar ao final. A casilla da calavera só hai unha desas que hai que ter cuidado e sorte, porque se caes tens que volver á casilla da salida. As moedas. Cada xogador empeza con 10 moedas. Nalgúna proba tocaranche moedas ou quitaranches. As moedas sirven para chegar ao final xunto coas vidas. Se non tes moedas e vidas, non gañas aunque chegues ao final. As vidas. Cada xogador empeza con 3 vidas. Ao final que chegue á última casilla, se non ten máis de 3 vidas ou 3 vidas e máis de 5 moedas ou 5 moedas non poderá gañar e terá que tirar o dado e ir á primeira casilla e volver a empezar. Reglas do xogo. De 2 a 4 xogadores. Xógase do sentido das agullas do reloxo ou de menor a maior. Hai que facer todas as probas que che toquen. Só podes coller moedas ou vidas se o manda algunha proba. Se tes un tempo para cada pregunta, se non o fas nise tempo, conta como inválido.